Moitas gracias a todos por estar aquí nesta tarde, moitas gracias ao Pazo de Tor por prestarnos o espazo para presentar a presentación dos libros de Anxo Muiños. Para que non o coñecedes, ele é Anxo Muiños, autor dos 3 libros que son os protagonistas do día de hoxe, Día dos Dereitos do Autor, Día do Libro, que nos comprace moito celebrarlo aquí, como ben dixen, e pois vai nos contar algo máis de como foi o proceso de elaboración dos libros, as historias que narran, un poquinho máis. Sí, bueno, pois estamos ante unha saga. Entón, navegando por Anián, por exemplo, empeza en Suecia, como a rapaza sueca, que sería este, e remata en California. De California, bueno, salen nun barco no Pacífico, nunha illa da Polinesia embisten, entón Landaseiba é unha illa utópica, non? Pero cronolóxicamente, aunque é o terceiro libro que escribín cronolóxicamente, este é anterior a estes dous, Resurrection House, que é dun moinante irlandés, chamolle moinante porque os Irish Gypsies, os xitanos brancos irlandeses, non son de raza caló, non son romanís, pero curiosamente son o pobo máis discriminado de Europa. Entre romanís e moinantes irlandeses, tincas, hai varios nomes despectivos así eles, non? Tincas, pavis, peikeis, todo como moi despectivo, que non os poden nin ver. Pois entre eles levanse mal. Entón é a historia dun moinante irlandés que se escapa cunha xitana romaní. Os xitanos romanís tampouco consinten o matrimonio porque ali vas a casar, entón hai como unha persecución por toda Europa, cruzan a América, co carromato, cas mulas, e acaban chegando a Terra do Fogo. Pois aí máis da historia terán o que ler para saber que pasa nese viaxe que fan por Europa hasta chegar a Terra de Fogo, non? Claro, tamén creo que é curioso o que me saleu aquí, porque combino 3 xéneros, non? Combino a narrativa, que é o que vos estou contando, combino haikus, que escribo moinante irlandés, e combino cunha parte ensaística que é a historia do pobo de Rom, do pobo romaní, e tamén dos xitanos irlandeses, dos xitanos suecos incluso. E dos Haus, non? E dos Haus. Os Haus eran un grupo étnico que existía en Terra do Fogo que quedaron exterminados pola colonización. Entón, Resurrection House é un pouco eso, a través da nosa memoria, pois, recordar aos Haus e que non volva a haber máis xenocidios, non? Como que está pasando en Palestina, non? Por exemplo, que a mí me fascina moito, non? O que pasa en Palestina. É un pouco eso, o título é por eso. Bueno, continuamos despois, sería navegando por Anián, que é pois cando chegan a California, non? Sí, aunque tamén ao mesmo tempo hai unha doble viaxe porque tamén van polo norte de todo, polo paso do noroeste, o sea, por Alaska, polo norte de Alaska, e acaban chegando a Nova York tamén. Por iso ti falaste tú estes lapsos de Nova York, sí. Porque tamén hai un persoaxe que tamén vai por outro lado e chega a Nova York, sí. Bueno, contelles un poquinho deste libro, contas historias neste libro, narra historias cortas que moitos son feitos históricos que aconteceron realmente. Bueno, podedes descubrir na lectura do libro feitos como, por exemplo, o da illa que foi presidio de... non? Está neste? Sí, na Abadía de San Francisco ao final remata un pouco con eso, non? Con Alcatraz, a illa de Alcatraz, porque había un tratado dos nativos norteamericanos con o goberno estadounidense de as terras que foran, por exemplo, dos Lakotas, non estaban habitadas, non estaban colonizadas polos blancos porque escotaran o mellor os minerais que había máis xa, pois podían volver a ser ocupadas polos Lakotas, non? Pois na illa de Alcatraz pasou eso. Estaban ali os indios como, foron desaloxados, montaron a cárcere, pero a cárcere deixou de estar habitada, deixou de estar en funcionamento, e reivindicando o tratado
do 1886, pois ocuparon a illa para reivindicar que se fixera a devolución. Sí, que ya a devolveran aos... sí, pero non solamente Alcatraz Island, sino todos os territorios nativos, ¿no? Que volveran a más dos nativos. Sí, remata un pouco con eso, ¿no? O de Anián é por un estreito mítico que se dicía que unía América con Asia, entón dende o século XVI ao século XVIII volvíanse todos buscando ese estreito de Anián, pero era un mito ou non tanto, podía ser o estreito de Bering, ¿no? Pero moito máis ao norte do que pensaban, porque pensaban que estaban en California, pero era moito máis ao norte. Bueno, o proceso, bueno, vamos a falar, antes de irnos ao último, de Land da Seiva, que pecha un poquinho a saga, pois que queremos falar un pouco do que foi a edición dos libros, que levamos un ano traballando na edición destes 3 libros. Ao final, Anxo decidiu dividirlos así en 3 para que non resultara unha lectura pesada. Aparte, podense ler independentemente, non me falta ler a saga inteira. E, bueno, teñen o traballo de moita xente que participou na edición dos libros, os correctores, maquetadoras, desde Argentina incluso participaron na maquetación deste, foi, non? A túa irmá. Sí, sí. Sí, e, bueno, que teñen un proceso detrás, que, bueno, que teñen un resultado, que estaban moi satisfeitos, quedaron moi ben maquetados, moi ben presentados, unhas portadas que, como podedes ver, pois chaman a atención por si solas, non? Bueno, non sei se tes que dicir algo de edición, que che pareceu a ti. Sí, darlle as gracias a ti, darlle as gracias a toda a xente que colaborou, non? A miña prima Antía tamén, que traduciu. Sí, colaborou bastante xente con nós, aí tuvemos moito traballo, Sí, tuvemos moito traballo. verdad que para que Sí. Sí. Bueno, o último libro da saga sería entón este, pois, introduce ao lector, non? Sí, isto é, pois, unha illa onde casualmente, pois, se embarrancan aí con un veleiro, entón pensan que é unha illa deserta, pero resulta que descubren que non, que hai xente, non? Entón, a xente que hai, bueno, está documentado, iso é verídico, existía, sobre todo, criárase no Caribe, o que era a Irmandade da Bandeira Negra, a Irmandade da Costa, os Irmáns da Costa, que eran, naquela época, no século XVII, quizás era moito máis democrático. As comunidades corsarias que había nestas illas, dos bucaneiros e tal, aí explico tamén o significado de bucaneiro, filibusteiro, hai pequenas matices, non? Bueno, pois é moito máis democrático estas comunidades piratas que os reinados europeos, pero moito máis. Entón, son como descendentes da comunidade esta corsaria da bandeira negra, só que aquí pasan a chamarse da bandeira branca. Entón, claro, non queren que cheguen aí a colonizar a illa e queren manter en segredo a comunidade Land da Seiva. E, bueno, en Land da Seiva, pois, inténtase non volver a caer na corruptela do sistema. Inténtase que non haxa violencia institucional, inténtase que non repetir unha serie de cousas que é un cancro, non? Hoxe en día na nosa sociedade. Vale, Anxo tamén é activista, ecologista, aparte de levar máis de 10 libros escritos, pois ten participado activamente en asociacións de carácter ecolóxico. Non sei que podes dicir desde cando che ven esta inquietude? Bueno, xa de... Cando tiña máis ou menos 14 anos, aí empezou esta inquedanza, non? Grande. Pero despois xa metíme xa noutros colectivos e foi interesante. Para min, polo menos, porque cambias un pouco a pena por loita. E, bueno, aí sigo máis ou menos na medida en que podo, non? Cada persoa debe de implicarse na medida en que pode. A través dos seus libros, nas narracións que fas, pois levas un pouco a
decirle ao lector narrarle feitos que foron moi trascendentais na nosa historia, porque este está no ano 1969, que foi o tema dos movimentos, non? Sí, sí. Sí, xa aquí empeza moito en París, non? Coa revolta do 68, maio do 68, despois tamén vanse a Praga, entón o tema dos soviéticos en Praga, o que pasaba no telón de aceiro, pois tamén nas illas gregas, non? Aí métome moito tamén ca filosofía grega, non? Os distintas escolas, os cínicos, os epicuros, os estoicos, sí. Entón, despois tamén California, non? Todo o movimento pacifista que houve en California, todo eso, si é unha cousa As que... manifestacións multitudinarias que se deron ao longo de todo o planeta naquela época, non? Sí. Sí, bueno, é un tema que me interesa. Non falo concretamente de grupos ecologistas aquí, pero sí que trato temas máis concretos, ou mellor, como o Red Power, ou Black Power, ou distintos movimentos que había daquela. E hoxe tamén trouxemos aquí algún dos outros libros de Anxo. Eu coñecino con Alén dos Barqueiros, que foi un libro que lle dedicou ao río Miño. Sí, empezara no Miño, facendo o traballo historiográfico e de campo, sí. Sí, porque ele a maiores tamén era capitán de barco, entón ten moita relación co mar, por eso os seus libros falan do mar. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta. Ahora tedes a oportunidade. Bueno, eu vou facer un comentario que xa conozco o Anxo. Agrádame que mestures poesía con narrativa porque, bueno, creo que se fai máis ameno en xeral e temos que tratar de traer a xente aos libros, non? Porque eu hasta ahora o que conocía de ti, teño algún libro teu, é fundamentalmente poético. Poéticos son todos, pode ser a narrativa, non? Pero é de poesía exclusivamente. Por iso ahora me sorprendeu isto que estades contando e alégrome que sexa así, eu polo menos, non? Que é unha maneira de facelo quizá máis atractivo para o gran público, porque a poesía pode ser a veces pois bastante difícil, porque é moi subxectiva e entonces non atrae a todo mundo como mellor nos gustaría. De todas formas, felicitarte porque, bueno, vexo que traballas moito, 3 libros en un ano xa me parece moitísimo. Se ve que o río e o mar te inspira de alguna maneira. Xa os tiña no forno de Xa os tiña. Estaban preparados. Sí, pero xa tiños no forno, entón aquí o proceso de edición foi nun ano. Sí, entendo. De feito, podría ser unha así de bordo. Claro. Incluso Resurrection House foi un proceso que foi moi cambiante, porque empecé nunha Argentina con un proxecto literario que tiña con miña prima, e do proxecto original cambiou un montón. De ser un poemario pasou a ser xa narrativa, que ao mesmo tempo vinculino á saga, cambiou un montón. Depois me tiña parte ensaística, entón, aunque pequeno, para min foi un traballo inmenso. Darlle toda esa forma, volver a replantealo outra vez, volver a replantealo, bueno, foi moito traballoso. É que a escritura que se vai a publicar é complicada, non é complicada que escribimos para nós, porque todo o mundo seguramente que está aquí escribe, pero desde o momento en que decide publicar, dalle miles de voltas. Me parece, vaya. Sí. E volves a lelo, e volves a cambiarlo, e volves a cambiarlo outra vez, e pois falalo ca editora, e volves a modificar isto, e pois vais estar, verdad, continuamente, un traballo, é moi traballoso. Pois ele escribe en galego tamén, cantos tes en galego máis que en castelán, non? Sí, me parece que sí. A mesma xa son 5 conmigo, 3 en castelán e 2 en galego. Sí, eu empecé publicando en Cantabria, curiosamente, publicaron en galego. Os dos primeiros libros foron en... Entón, foi aí unha carambola, non? Porque non é fácil publicar fora de Galicia en galego, e eu tuve a sorte de poder facelo. Pero
Despois tamén, Resolución House, como era para Argentina, pois empecé en castellano, entón aí tamén foi o rollo de, bueno, se isto vai en castellano, pois vamos a mirar de poñeros isto en castelán tamén. Foi un pouco por eso, non? Esta triloxía. Podese comprar en cualquier librería de España, co cual, pues, estando en castelán tamén ten outras portas a outra xente que non leen galego. Sí, tamén a través do Patronato da Cultura Galega en Montevideo, pois de feito vanme a chamar dun programa que se chama Sempre en Galiza para o 11 de maio. Tamén, bueno, estánme movendo por lá un pouco os libros. En Uruguai, non? En Argentina tamén a mellorado, entón, bueno, é unha forma de, sí, de espallalo de outra maneira. Ahora, o próximo proxecto, me parece que queres facer unha traducción, non? É que tamén ando con a traducción, pero tamén con a continuación de Landa Seiva. Ando agora con a continuación de Landa Seiva de... Aí, bueno, xa verás, estou non complicando máis. Sí, sí. As preguntas, por aquí. Alguén quere facer unha pregunta? Bueno, dicir que o precio dos libros hoxe teñen un precio especial por ser o día do libro. Son a 15 euros, inda que hai un de 20, outro de 19 e outro de 18. Hoxe quedan os tres ao mesmo precio, por ser o día que é, por estar aquí e por habervos achegado a acompañarnos. Perdón, non che conmove escribir un libro sobre a navegación? Sobre a vida, a túa vida feita na navegación? Biográfico, refires? Sí. Nada, de momento non. Además, todos teñen un chisquiño de biográfico, non? É inevitable. Pero bueno, que... Perdón. Sí, sería aburrido, creo. Tú crees? Tú crees? Para ti que faz o traballo, pero para os demais non sería aburrido. Olle, aprenderían grandes cousas por o teu pasaxe do río, do mar e desas cousas. Sí, en ese sentido, o que sí intento meter é unha parte etnográfica, sobre todo en O alén dos barqueiros vai moito, en algún con glosario, non? Donde, sobre todo, termos en galego que se perderon, pois recuperados. Por exemplo, isto pois, chamaríase en galego unha palabra que casi se perdeu, non lle escoitas agora a ninguén, unha xineira, pero cando eu era neno, pois un cabiño así fino chamábase unha xineira. Unha corda máis corda, que sería para amarrar un risón, unha áncora, sería unha veta. Había unha nomenclatura moi rica xa en cabullería, non? Pero en moitas máis cousas, non? Por exemplo, xinque é unha manobra que se fai nunha jamela, unha xalana, entón, na popa da embarcación leva un burato e co remo faise este movimento como os gondoleiros en Venecia, non? E fai avanzar a embarcación. É unha cousa que hoxe en día xa ninguén sabe facer, ni siquiera casi quedan xa embarcacións tradicionais deste tipo, con xinquideiro. É unha cousa que se perdeu totalmente, non? Por iso este libro titulino Xinque. Nese sentido, por unha recuperación etnográfica. Non sei se contestín así a tua pregunta. Sí, creo que sí. En realidade, eu creo que máis que nada por as vivencias da xente que vai contigo transportada dun sitio a outro, que a veces teñen cousas moi interesantes, tamén xeográficamente, claro. Sí, tamén me comentaba un amigo cando andaba no Buco Hospital, que tiñamos base en Santander, comentaba un amigo, por que non faz aí dos persoaxes que estamos neste barco, pois, tal, pero pareceme aburrido. Para min é máis aburrido describir a realidade tal como a vexo que inventar, non? Inventar xogas ca ficción, entón aí como moito máis divertido, non? De outra forma, tes que ceñirte máis... Bueno, aí tamén podes inventar, aí tamén podes inventar mil cousas, non? Podes o sistema poético, o sistema prosa, o sistema vivencia...
Sí. Eu creo que tú darías a facer un así moi bonito da Ribeira Sacra e tal. Nunca se sabe. A mellor dentro dos anos hacen. Ahora, de momento, estou noutra onda, non? Pero, que sabe, a mellor sí, é un pouco tamén... Hai rocío, Hai o punto que me dá aí, non? Hai rocío. Ah, vale. Aquí chegou o noso maquetador de... Un dos maquetadores. Hola. Hola. Hai unha preguntiña por aí máis. Nadie ten máis inquietudes en preguntar. A ver, eu quería preguntarche, Anxo, si tú que viaxaches moito en barco por longo do mundo, non che gustaría facer un novo libro nun futuro sobre o mar en Galicia? Sobre o mar en Galicia, sobre a pesca galega e cousas así. Eu creo que unha persoa que a túa experiencia podría aportar un montón con esa perspectiva, porque ao final, aínda que aquí somos un concreto de interior, Galicia é mar, e interior é mar. Entón, eu creo que unha persoa como a ti que viaxou tanto, eres de Rianxo, se me equivoco, e claro, os rianxeiros e por todas as Rías Baixas, e máis na Ría de Arousa, moitísimos pescadores e todo, entonces claro, era unha pregunta de se non te interesaba facer un libro sobre un pouco sobre eso, se te interesaba facer no futuro. Sí, a mí me interesa un montón, non? De feito, eu durante anos estuve vinculado á Federación Galega para a Cultura Marítima, estuve en Dornas, en ese mundillo estuve moi metido. Pero xa, eu creo que xa hai bastantes traballos etnográficos sobre eso, entón, tamén é un traballo arduo, non? Andar facendo exclusivamente algo etnográfico é traballoso. Eu creo que habría que acompañalo mellor de ilustracións para que se viran como os tipos de embarcacións que había que desapareceron. E sí que eu, de feito, en máis alá de Ulises sí que hai algunha ilustración que fixo Humberto Loureiro, e salen embarcacións típicas galegas, non? Por exemplo, isto é da Lagoa da Antela, esta embarcación que vedes aquí, que, bueno, desapareceu porque xa a propia lagoa desapareceu, claro, por desgracia. Entón, sí que salen embarcacións tradicionais que había, por exemplo, este é o Caruncho, que era do Baixo Miño, aí da zona esta de Tui, Vilanova da Cerveira, pois era a embarcación típica de aí, que é unha embarcación que hai quen sostén, como Staffan Morlin, un historiador, que é de orixe vikingo, polo tipo de construcción, así de vai sobremontada a madeira, e o tipo de vela que é unha vela de cadro, non? Esta é unha embarcación típica do río Sil, pero tamén as había no río Sil, porque era de carga, que era para levar gando, que facían esta curva para que as vacas non se asustaran ao pasar de terra á barca, que non viran a agua, que non se É asustaran. tamén do Miño, me parece. É tamén do Miño, sí. Que está en Arxeriz, no museo. Sí, este era moi común este formato. E tamén o barco de Dornas, que isto era máis do Miño, máis que do Sil, que eran dous troncos escañados e unidos por unha cuberta, un piso que chamaban pisados, e era como un catamarán. Entón sí que a min tírame moito facer isto, non? Pero ceñirme solamente ao etnográfico, para min, actualmente resultame un pouco aburrido. Prefiro máis crear. Ambientar unha novela non ten por que ser etnográfica, unha novela nas Rías Galegas, nos mares galegas, algo así. Pregunto, por curiosidade. Sí, o que pasa é que, claro, tamén eu non digo, vou facer un libro sobre isto. Non, a min venme como unha especie de inspiración, non sei como chamarlle, e digo, sí, faime ilusión e tiro por aí, non? Pero previamente non diseño o libro. Venme unha idea, empezo a traballar sobre ela, vai fluindo, vai evolucionando ao mellor dunha forma diferente a que eu pensaba, pero agora mesmo non estou
non estou nesta onda tanto, non? Xa estuve en quizás, de feito fai moitos anos empezar a facer unha especie de os termos náuticos que cada vez temos unha colonización por parte da Marina Española, da Mariña Mercante e de tal, e moitos termos galegos, como dixen antes, da xineira, pois pérdense. Entón fai moito tempo que xa empecín a recoller e tal, pero darlle forma a eso de novela actualmente non me sale, simplemente. Estaría ben. Estamos incluindo xa, de algún xeito, en todos os libros, Estou en Alén dos Barqueiros, en cada un deles, xa está recollendo esas Sí. cousas. Si meto verbas destas, e por no glosario especifico, non? Ou tipos de embarcacións, por exemplo. O dos Sonas, en Resurrection House, tiñan un tipo de embarcación moi curiosa que eu vexo analoxías como a Dorna, porque a Dorna está dividida en 6 partes, a nivel transversal, e a Ona está dividido en 7, e cada parte tiña o seu uso e a súa función, non? Na Dorna tamén, entón vinlle aí características comuns, curiosamente, non? Entón sobre eso sí que falo, dunha pincelada mellor sobre eso. Pero a nivel novela, sí, se algún día me dá o punto, pois non digo que non. De momento que teño, xa estou aí ca continuación un pouco deste e deste, estou aí agora misturando como o final deste co final deste facendo un, non? E xa eso xa me dá moito traballo. Suerte! Bueno, pois, se alguén ten máis preguntas? Podemos tomar o tempo. Os 3 libros teñen poemas tamén. Non, solamente este. É que non me quedo máis, solamente haikus, sí. Sí, porque este é como o movimento irlandés, pois vai escribindo como haikus, non? Sí. En cada sitio que está e tal, non? Cada vivencia. Deste libro, estou agora co proxecto dun audiolibro, Irene Jamarra, unha amiga vasca, pois estamos mirando Ti escoitastes os haikus, non? Como recita Santi. É un grupo que se chama O Non Dual, e o Santi puxolle unha musiquiña e recítaos, pero a mí a verdade é que me resulta un pouco forte como recita ele. Ti escoitastelo tamén, non? E a ver se despois combinado ca parte narrativa que vai no ler Irene Gamarra, pois para un pouco, non? Esa intensidade que lle pon o Santi. Porque está facendo un audiolibro, a eso se refiere. Está facendo deste un audiolibro. Sí, entón, incluso a miña idea é facer un pouco de metaliteratura, no sentido en de que en Ushuaia, onde chegan en Terra do Fogo, hai unha editorial que ao mesmo tempo teñe unha emisora. Entón, dentro a emisora van facendo como radiando a novela, entón é como se Doji sería Santi, cos haikus aí con esa intensidade, e Fiona McCrimmon sería a que lé a parte narrativa, a parte ensayística, non? Xogo con eso. Entón, convirto esa editorial ficticia nun metaescenario e fago metaliteratura desto, non? Un pouco, non sei se me pillades idea, un pouco complexo aí un pouco. E a ver como queda, Sí. Ya que hablamos de lugares conocidos, en la última, ¿esa isla dónde estaría? Esta illa estaría nas Marianas, no archipiélago das Marianas do Norte. Entón... Es que hablas de Polinesia. Sí, sería Polinesia, entre Hawái e Filipinas, aí... Na zona de Guam, por aí. Cerca, non estaría lonxe de Guam. Sí, de feito, Guam sería como a capital administrativa dese archipiélago. Sí, que pertenece a Estados Unidos. Sí, sei, non sei. Teño uns conocidos que viven ali. Sí. Si, eu tamén conozo aí, dunha vez conocín aí, sei quen dis. Entón, sí, podría ser unha illa aí que con moitos arrecifes arredor, inaccesible, podría ser. Sí, porque Polinesia hay muchos. Hai tantas islas. Isla de Pascua muy conocida, Nueva Zelanda muy conocido, pero hay muchísimas que no lo son.
Alguna pregunta máis? Bueno, pois o apremia porque temos que pois todavía temos que asignar un libro a quen tira pois mercado, mentres tanto tomar un té e bueno, se non queredes facer ninguna pregunta máis. Bueno, moitas gracias a todos por vir, por acompañarnos. Eu antes cando che dixen hola, dixen que eras unha infosora de grupo de ventas. Eu asistindo con Carlos a presentación dun libro este home que vistí, que ten a súa filla de Guam, Paco, se chama Paco. Paco Ruiz Aldeguería. O li fora con Escribe sobre mar. Que historia do además está vinculado a Marina. Mira, bueno, me sorprendido aí. Este que era para mí, pero non se llama Marás, que está no primeiro. É destos que eran para que os niños estuveran con boas partes do verano. A ver, unha infusión cienada, unha infusión que é unha dieta, pero de que queredes? É que hai aí... Ahora vamos, non te preocupes. Pues, si quieres una capa, muy buenas. ¿Qué tal? ¿Cómo va? Hola. ¿Cómo va? Vale, como siempre. Todo como siempre.